boa tarde a todos e a todas as resistentes deste día tan intenso e tan cheio, sobretudo de questões, non é? Acho que se eu tivese que resumir o tópico central que caracterizou este día foi o surximento de moitas questões, de moitos interrogantes, o que se liga moito ben con o que nos acaba de dizer o George Song, porque as nosas incertezas en este mundo fluido, en este mundo que se nos escapa, que queremos comprender e cando nos parece que o estamos agarrando ven outra coisa nova, e en ese sentido pienso que isto caracterizou moito ben a nosa postura. En este momento nós estamos cheios de dúbidas, no medio de algunas certezas, porque sin elas non conseguiríamos viver, nen conseguiríamos camiñar, non é? E nesa medida, como foron tantas as questões e os temas que foron aquí os discutidos, todos á volta da idea de currículo, mas tamén no fundo de educación. Eu acho que estivemos a tratar de educación, porque o currículo se preocupa con a educación escolar, ou seja, trata fundamentalmente de encontrar formas de organizar a mellor maneira de educar as nosas crianzas, aos nosos jovens, apretexándoos con os instrumentos necesarios para poder confrontarse con o mundo, confrontarse con a realidade, confrontarse con os outros e confrontarse consigo mesmo. De aí que en este mundo globalizado en que vivemos e en este mundo digital sexa tan complicado para os educadores e para aqueles que pensamos na educación e que investigamos sobre educación e sobre currículo, encontrar respostas certas sobre o que é que debe constar do currículo, porque as respostas que encontremos hoxe de aquí a un ano, se callar ya non nos serven, non é? Embora há diríamos, algúns elementos que ten pervivido ao longo da historia e que facen parte do currículo, organizados de unha maneira ou de outra, non é? Por exemplo, sabemos que a matemática é fundamental, sabemos que a música é importantísima para poder entender a realidade e para poder tamén entenderse a si mesmo. Sabemos tamén que son fundamentais as diferentes literacías, mas que ten mudado moito o que entendíamos por literacia faz 20, 30 anos do que entendemos hoxe, non é? Sabemos que o mundo da arte é importantísimo tamén para o desenvolvimento humano e para a comprensión do mundo e por aí adiante. As ciencias, a física, a expresión plástica, etc. Bom, agora, como organizar todo isto en un currículo para o século XXI? Esa é a grande questão. Será que a maneira como até agora se ten organizado o currículo en campos disciplinares separados, lineales, que cada un segue o seu camino, é a máis adecuada? Parécenos que non. Eu, pelo que estive aquí a ouvir, había moitas dúbidas sobre esta questão de como organizar os saberes e como organizar as competencias no currículo para o século XXI. Unha das ideas, que non é de agora, que já surxe, já faz moito tempo, que é un pensamento central ao currículo e sobre o cual eu traballei toda a miña vida profesional, é o tema da interdisciplinariedade, da integración, da relación entre os diferentes saberes, entre as diferentes competencias, e acho que encontrar un bocado un camiño para como organizar
esta maneira de pensar e de organizar un mundo que está surgindo actualmente é un dos camiños que temos que aprofundar na investigación, xa que estivemos aquí tamén en unha das seccións a pensar na educación, a pensar na que investigación, non é? Porque de facto reflectimos, eu estive en esta sección da investigación e unha das questões que se colocou é que grande parte da investigación que temos desenvolvido durante as últimas décadas no campo do currículo e no campo da didáctica realmente ten tido moito pouco impacto na melloría e na mudanza e na transformación do sistema educativo e da escola. E nesa medida, algunhas das questões que surxían é que era moito importante comezar a investigar sobre como ven os alumnos, os estudantes, o currículo, o que piensan, o que sienten, o que esperan, o que nos tracen eles para a escola, porque eu penso que a grande revolución da escola vai ser feita pelos estudantes, non vai ser feita de cima para baixo, porque eles propios está a ser feita xa, non vai ser feita, obrigada, está a ser feita e nesa medida é moito importante que a investigación se preocupe con os alumnos, como se debe preocupar tamén con o que esperan as familias, os pais da escola. Há pouquísima investigación sobre os pais, sobre o que vemos que e há moitas perspectivas diferentes sobre aquilo que as familias esperan da escola e evidentemente sobre os profesores que temos investigado moito, mas sabemos pouco, continuamos a saber pouco sobre o que eles piensan, sobre o que eles queren, quais son as súas preocupacións, quais son as súas dificultades, porque sabemos que o ser profesor é moito complicado. Nós, por experiencia propia, que somos profesores de ensino superior, sabemos que é moito difícil, cuanto máis cando se traballa, por exemplo, con adolescentes, non é? En fin, que máis? É tanta coisa, eu tal vez acabaría colocando máis... Mais achos para a fogueira, non? Mais preguntas, mas antes quería dizer sobre a questão do currículo moribundo, que eu acho que morto non pode estar, porque se estivese morto non estábamos aquí a falar del, porque os mortos non resucitan, que eu saiba. Jorge é especialista. Bom, o currículo moribundo, eu diría que o currículo está en transición, o currículo está en movimento, está en movimento, está en transición, como de alguna maneira está o noso mundo, e o currículo non é diferente. O currículo e a escola, porque non vemos o currículo fora da escola. A escola está en mudanza, está en transición, non sabemos moito ben para onde, mas debemos pensar moito sobre isto, reflectir juntos como fixemos hoxe. Acho que foi moito bonito isto de juntarnos, porque o que normalmente facemos con os congresos, con as conferencias, é de evitar ideas. Eu digo que os congresos é unha feira de vaidades. É verdade, cada un ven ali a dizer a súa vaidade e se va embora. E, en fin, de aí que temos que mudar tamén moito este paradigma dos encontros das conferencias e aproximarnos moito máis deste formato, que eu agradeço moito aos convidados e a todos os participantes, porque aprendí bastante, embora ya estou nunha fase en que aprendo menos, mas en fin, estou perdendo capacidades de aprendizaxe, mas sempre tento mudar. Por tanto, currículo en transición. E entón, para finalizar, eu utilizaría algo que teño utilizado moitas veces ao longo
especialmente nos últimos anos, que son aquelas questões que eu considero que son chave para podermos encontrar saídas. Claro que son questões genéricas e o ideal, se eu pudese facer, eu tentei facer, mas non me dá tempo, é en torno de cada unha delas ver que ideas surgiron aquí, mas eu penso que cada un de vocês poden facer ese exercicio. Por tanto, primeira questão, que educación ou formación, se queren, que educación queremos para as novas xerações? E non só, sabendo que hoxe a educación é algo que se faz ao longo da vida. Por tanto, cando pensamos en educación, que é o que queremos? Sobre que aspectos nos interesa? Junto con esta questão é para que estudantes? Como son os estudantes hoxe? Sabemos pouco, como disse antes. Isto é unha síntesis do que já estive a dizer. En que escola? Que organización para a escola? Será que a escola, tal como está organizada, é a forma máis adecuada? Especialmente as nosas escolas organizadas en grandes agrupamentos. Eu acho que non responde mínimamente aquilo que desexamos para o século XXI e XXII, non é? Por tanto, en que escola, con que organización, e cando falamos da organización, falamos dos espazos, dos tempos, dos materiais, da luz, da estética, en fin, todo eso que é tan importante na organización. Outra questão é con que profesionais. Falose aquí moito da formación de profesores e evidentemente que é algo, os profesionais, os profesores é algo transversal a cualquier reflexión sobre educación ou sobre currículo. Para desenvolver que saberes e que competencias e como organizarlos. Con que metodoloxías, con que estrategias, a través de que procesos, que papel ten a tecnoloxía, que se tocou aquí especialmente de parte da mañá, as novas tecnoloxías ou todo un mundo digital, que papel ten en estos procesos metodolóxicos. E finalmente, unha questão que tamén apareceu aquí moitas veces, con que liberdade de acción, con que autonomía. Ou seja, aqueles tres círculos concéntricos que a María do Seo nos apresentou já para finalizar, eu diría que en todos eles ten que haber liberdade de pensamento, ten que haber creatividade, ten que haber un pensamento aberto, un pensamento de futuro, un pensamento con os outros, non individualista e, por tanto, innovación. E fico por aquí. Moito obrigada.